Antes de nada, agradecemos a vosa presenza e comentaros que este é un acto de pensamento sementeira. Somos un novo colectivo sociocultural que de momento está xestionado por unha xestora. Somos xente nova, xente que pertencía á antiga Asociación Cultural Sementeira. Hoxe estamos aquí celebrando o descubrimento dunha placa en honor ao músico Hernán Naval. Para o descubrimento desta placa contamos con a colaboración do Concello e con a colaboración tamén do Conservatorio. Para este acto intervirán Francisco Rodríguez, que foi o último presidente de Sementeira, onde Hernán participou activamente, tamén foi presidente no seu momento, e do Ana María Loureiro. Despois procederemos tocaramos aquí o grupo de metais do Conservatorio e despois o descubrimento da placa. Pasa a falar Francisco. Señora Tenente de Alcalde da Corporación Municipal e membros da Corporación Municipal, familiares de Hernán Naval, apresada Hortensia, amigos da Escola de Música e Danza de Ribadeo, músicos do Conservatorio Profesional de Viveiro, amigos e amigas. Neste acto no que estamos a participar diante da fachada principal que iba a ser se non chovese hoxe do fermoso Teatro Pastor Díaz, queremos reivindicar o importante labor que levou adiante Hernán Naval para incorporar ao patrimonio público este teatro. Tamén estando moi próxima no tempo a data do Día das Letras, e aquí lembramos con tristura que foi un 17 de maio do ano 2001 cando Hernán nos deixou, queremos, digo, destacar a entrega ao teatro e ao cine do escritor Roberto Vidal Bolaño, a quen este ano se dedica o Día das Letras. E pois unha dobre homenaxe ao teatro, na figura de Roberto Vidal Bolaño, e ao músico Hernán Naval Parapar, quen, curiosamente, veu publicada en vida nos cadernos da Escola Dramática Galega a súa peza teatral titulada Comunicando, subtitulada Traxicomedia con Parabellum nun acto. Esta peza, que gañou un único cese otorgado no concurso de teatro breve do Colectivo Cultural Buril de Burela, e que aínda ten algunha obra máis escrita en da que non publicada, con anterioridade. Final coherente é outro brevísimo texto, é un drama en dúas cenas, por non escribir só unha, é o subtítulo. Segundo ten escrito Xavier Campos de Ribadeo, estudoso da súa obra, esta breve peza de teatro deixa ben as claras por que meios transcurre a obra canto ao seu contido. Un ataque paródico, irónico e tamén amargo e impotente á política cultural de castañolas, feiras e festas do cocido, ao luar televisivo que se veu desenvolvendo en Galiza nos darreiros 20 anos polos sucesivos gobernos autonómicos, cito textualmente. E por seguirmos a falar de obra de teatro, ademais hoxe toca, citaremos aquí unha terceira obriña, tamén se publicada, titulada Dítico en modo menor, unha parte bolero e outra parte con modo. Neste caso, o autor compuxo unha música para a posta en escena do texto dramático que se titula O apunte romántico para piano con modo. E dicía que este acto ten lugar aquí, no Teatro Pastor Díaz, porque Hernán, daquela moi novo, imaginade, tiña 26 anos, xa presidía a Agrupación Cultural Sementeira cando iniciou a campaña para que a Xunta mercase o edificio que nesa altura estaba en mans privadas. Como el deixou escrito no pequeno lineal da publicación Abril no Pastor Díaz, titulado Gracias por Abril, e que abre cuns versos do cantautor cubano Silvio Rodríguez, se está arrimando un día feliz. Abril, dice Hernán, Abril de 1988, convidado por Sementeira, Francisco Pillado Mayor, a mente teatral máis apaixonada de Galiza, visita Viveiro para falar do teatro galego,
naturalmente en conferencia pública. O director da Escola Dramática Galega coñece de paso o Teatro Pastor Díaz da vila e indígnase alegremente coa asociación por estarmos a tardar en lanzar unha campaña nacional de propaganda e estímulo da poboación cara a lograr que o teatro sexa patrimonio público. El mismo, é dicir, Pancho Pillado, se que escribirá Hernán, apañaría máis asignaturas de intelectuais e criadores que ninguén. Pancho Pillado, é certo, conseguiu moitos apoios, mas Hernán Naval foi o activista que moveu toda aquela maquinaria. Nun teatro venía que falar de Tramoya, e que na compaña de varios directivos da Educación Cultural Sementeira visitamos por dúas veces o daquela conselleiro de Cultura, Don Alfredo Conde Cid. Estamos, pois, diante dun Hernán mozo que deseñou por miúdo a campaña pública Salvemos o Pastor Díaz, para que a Xunta e o Concello asumiran as súas responsabilidades e adquirisen o edificio tal e como propuxo o noso músico presidente. O manifesto redactado coa súa curiosa caligrafía facíase para que o fermoso teatro, dicía textualmente, non sufra xamais a metamorfose do cemento, da uralita e das fiestras de aluminio. A publicación de Abril no Pastor Díaz, deseñada polo propio Hernán, foi editada por Gráfica Solar en Viveiro un ano máis tarde, e dice en abril de 1989. Naquela altura, Hernán organizou o recital poético no que el xa chamara Auditorium Público, felizmente público, que leva o nome do máis grande poeta local. Como sabedes todos os que o tratáxedes, Hernán era unha persoa entregada, que deixaba a pel en todo o que facía. É por iso, polo que Viveiro, como tamén fixo Ribadeu, e hoxe aquí algún representante de esa vila, non podía deixar de lembrarlo. En Ribadeu, o auditorio leva o seu nome. Ben merece, pois, que en Viveiro, na vila que veu nacer, haxa unha placa na rúa co seu nome. Da biografía de Roberto Vidal Bolaño, tenemos que dicir que este escritor armou un teatro nacional desde a conciencia das necesidades desde a necesidade de superación das marxes que a realidade impuña. E din tamén que Roberto foi un autor prolífico da nosa literatura, un dramaturgo esencial do noso teatro, un cineasta que dirixiu teatro porque non puido facer cine. De Hernán Naval tamén se dito que foi, que foi un activista aberto e radical, contrario a dogmas, inimigo de tópicos e paletadas provincianas, e tamén inimigo das folclorizacións para turistas, un activista transformador, en definitiva. Botádelle, senón, unha ollada aos seus moitos escritos, artigos publicados en revistas e xornais, e comprobarélle. Conta o músico Leopoldo Santos que a primeira vez que leu un artigo de Hernán preguntoulle ao amigo que lle pasara: pero este, quen é? Preguntáranse vostedes sobre o contido do artigo. Da igual. O importante era que un músico se estaba a expresar de forma inteligente a través da escritura. Estábase a comunicar connosco expoñendo de forma ordenada as súas ideas. E ainda por riba a lectura era atractiva, irónica e provocadora. Era, concluye o músico Leopoldo Santos, era, Hernán, era unha rareza. E volvemos a Roberto Vidal Bolaño. Digo os estudosos da súa obra, que foron moitos os proxectos que transfigurou en linguaxe audiovisual e que a maior parte deles non puideron cristalizar. Os tempos nunca foron bons para esta expresión cultural, para o teatro, e aínda hoxe está sumida na subalternidade. Esa subalternidade explica a sí mesmo que no período de multiplicación de proxectos e productoras audiovisuais con importantes apoios económicos e públicos, Roberto Vidal Bolaño quedase a marxe. Ninguén, quitada algunha excepción, recorreu a él como guionista nin como director. E iso hai que dicir hoxe, que se dedico ao Día das Letras, ao Día das Letras. De Hernán Naval podemos dicir cousas semellantes. Destacou pola súa grande capacidade organizativa, demostrada en moitas ocasións, as súas programacións
eran serias e rigorosas, mesmo calquer acto, por pequeno que fose, tiño que planificar por mí mesmo. Lembro-vos hoxe aquí que foi o organizador das primeiras edicións da Carreira Popular en Defensa da Lingua e tamén foi o deseñador do primeiro encontro de asociacións culturais da Mariña no ano 89. Volvemos outra volta a Roberto Vidal Bolaño, o escritor. Nunca estivou expresarse sen censuras, construindo a súa arte coas ferramentas máis usadas, en claro compromiso sempre con ela e máis coa realidade, cos pobres, cos derrotados, cos excluídos, fosen individuos, fosen povos. Galiza foi, por tanto, cerna das súas preocupacións e dedicacións. Galiza como personificación do seu povo traballador, humilde e oprimido. Roberto Vidal Bolaño, dinos do Bao, foi consecuentemente belixerante na defensa do noso Teatro Nacional, non só do Teatro Nacional, senón do propio Centro Dramático Galego, e isto custoulle verse apartado da posibilidade de seguir colaborando con coa institución, co Centro Dramático Galego, durante unha boa temporada. Foi literalmente vetado polo poder político e, a pesar de todo, non recibiu apoio e a solidaridade necesaria da totalidade dos seus compañeiros de profesión. A literatura de Roberto Vidal Bolaño non deixou nunca de dar voltas, iradas e críticas ao redor do poder e as súas múltiples formas. Voltas en espiral, en avance directo ao corazón negro do dominio, da explotación e do control. A literatura de Naval, de Hernán, sitúase tamén como a de Bolaño, de Roberto, no lado da crítica, unha crítica irónica e mordaz. Os protagonistas das súas obras, das obras de Hernán Naval, son personaxes que aínda creen e non renegan dos seus principios por moito que se desenvolvan nunha sociedade enferma e moralmente decrépita. Hernán Naval, como Roberto Vidal Bolaño, foi un loitador incansable. Ademais do seu traballo profesional como músico, o que atendeu cada día sin límites horarios, animou moitas reivindicacións en defensa do patrimonio cultural, como esta que estamos a celebrar hoxe. Lembro agora a denuncia sobre a demolición da fermosa Casa dos Leóns, consentida pola maioría municipal. Daquela Hernán redacta unha breve e contundente nota volátil, así textualmente, nota volátil, así lle chamou el a folliña que repartimos os de Sementeira pola vila e que foi publicada no semanario local como esquela, foi publicada como esquela. Reparade agora no seu texto, na súa redacción. Dicía así: a Casa dos Leóns de Viveiro, paso singular dentro do patrimonio artístico da nación galega, ficou truculentamente en Viveiro no mes de xuño de 1997. Os amigos de Viveiro e os amantes da cultura, indignados, xa eran adiantados, indignados e avergoñados, pregamos un lai en cidadán en memoria dos seus vetustos pelouros e polo sempiterno remordimento na conciencia urbanicida de quen o aterrubou. E remataba: maldición eterna aos especuladores. Así era Hernán, o noso Hernán. Roberto Vidal Bolaño morreu en Compostela e só tiña 52 anos. Hernán Naval morreu un 17 de maio, día das letras galegas en Ribadeo, e aínda non cumprira 40. Roberto ten unha obra intensa e xeñal e numerosa. Estaba no mellor da súa vida creativa, o mesmo se pode dicir de Hernán Naval. Ninguén saberá nunca dos dous canto poderían aínda achegarles as nosas letras o mundo do teatro, o mundo do cine ou da música, de non ser por unhas mortes tan extemporáneas. Podíamos dicir que corren malos tempos para a lírica, tamén para o mundo da escena. Nestes días hai manifestacións que denuncian a precaria situación na que se atopa o teatro por parte da Xunta de Galicia no noso país. Tamén corren malos tempos para a música, non sei se os músicos pensan os mesmos, o mesmo. Corren malos tempos para a música, pero aquí, por sorte, en Viveiro, temos un conservatorio profesional de música, que Hernán foi o primeiro en reivindicar. Temos unha banda de música, temos un grupo de metais que nos vai acompañar neste acto, e temos este teatro, o Teatro Pastor Díaz. Temos a obra de Roberto Vidal Bolaño e tamén temos Hernán. Obrigado pola vosa presencia e até pronto. Moitas gracias.
boas noites a boas tardes, noites a todos e a todas. En primer lugar, eu queria decir que estaba previsto que viñese aquí hoxe o señor alcalde. Ademais, personalmente, tiña interés de estar aquí, pero por motivos alleos á súa voluntade non foi posible. Pídeme que vos transmita as súas disculpas. Moitas gracias. Para min, pois, é unha honra, é un honor poder estar aquí neste acto homenaxe a Hernán Naval, xa non só como representante do Concello de Viveiro, sino tamén como viveirense, porque por esa loita que el fixo como presidente do colectivo da Agrupación Cultural Sementeira en 1978 para que o Teatro Pastor Díaz fose incluído no patrimonio público e, por tanto, convertíndose no que agora un dos edificios máis emblemáticos da nosa vida, xa non só polo seu valor arquitectónico, sino tamén polo seu valor cultural. Pero aún así, como ben dixo Paco Luis, aparte de esta loita que fixo para que o Teatro Pastor Díaz estivese incluído dentro do patrimonio público, tamén é coñecido por outras moitas accións e outras moitas obras. El, sobre todo, pues era músico, un gran músico, e tamén achegouse a literatura en todos os seus xéneros. Por tanto, creo que é digno de ser recordado, de ser homenaxeado, e que eu creo que a súa figura e a súa música permanecerán vivos sempre en Viveiro. Moitas gracias. Como Arnal seguro que lle gustaría, un grupo de metais. Vamos a empezar o noso pequeno concerto. Un arranxo así de última hora. Tocando dos paxaros de Pau Casals. O que pasa é que en vez de ser unha versión para violonchelo, como seguramente estaréis acostumados a escutar, vamos a facela para a trompeta. Unha porque non temos violonchelo, e outra aproveitando que era un instrumento tamén de Arranaval, un instrumento que tocaba na banda. Entonces vamos a facer unha previa versión do canto dos paxaros. Thank you.
para la mal. Me dicen una vez, falen con él apenas un par de minutos en chatada, un encontro da Federación Galega de Bandas. E para ser sincero, non podo decir moito máis porque foron catro palabras e non podo dicir que o coñecía ni que nada, simplemente os coñezo pues, de escutar falar dele. E tamén sobre todo porque é familiar, pois pues, é xente a que eu si coñezo, aprecio moito. Estou seguro que se eles estuvesen aquí podíase, entre outras moitas cousas, sentir orgulloso da familia que mantén a súa continuidade no mundo musical, polo menos que o que eu coñezo. Decir que para nós é moi grato estar aquí, é unha honra. Estamos, eu personalmente estou moi contento de que se lle paga este homenaxe, que se poida ler o nome del pois na porta deste teatro. Moitas gracias por invitarnos e vamos a tocar tres veciñas.
Thank you.
diversos músicos y a todos por la vuestra presencia. Vamos a pasar ahora a descubrir la placa. Con permiso de Dona María, van a descubrir los familiares, los sobrinos, creo, de Hernando. Gracias a todos.